Hoxe imos falar de como inflúen os anticonceptivos hormonais no ciclo menstrual e como saber se son unha boa opción para nós ou non. Para isto, comezaremos entendendo como funciona o ciclo menstrual. O ciclo comeza o primeiro día de sangrado significativo. Isto quere dicir que antes do sangrado podemos ver unhas manchiñas, que son completamente normais, pero isto non se considera menstruación como tal. Neste momento, as hormonas principais que interveñen no ciclo están nun nivel bastante baixiño. Estas hormonas son a folículo estimulante ou FSH, a luteinizante ou LH, os estróxenos que na idade fértil é principalmente estradiol e a proxesterona. Aquí, o hipotálamo segrega a hormona liberadora de gonadotropina, GnRH, para darlle o sinal á hipófise. Esta fase a chamamos fase folicular porque pouco a pouco a hipófise comeza a segregar hormona folículo estimulante que chega ao ovario. Este recibe o sinal para estimular os folículos e comeza a segregar estróxenos. Estes estróxenos son os que engrosan o endometrio que se vai enchendo de sangue e de nutrientes e tamén viaxan o cerebro para darlle o sinal de que o ciclo xa vai avanzado e pode comezar a producir hormona luteinizante. Cando se produce a ovulación, hai un pico de estróxenos que sinala o inicio da produción da hormona luteinizante. Cando a LH chega ao ovario, prodúcese a fase lútea. Neste momento, os niveis de hormona folículo estimulante e estróxenos comezan a baixar, mentres que os niveis de progesterona suben. Un pouco máis avanzada a fase lútea, os estróxenos volven a subir un pouco e teñen un segundo pico, pero moito menos elevado que o primeiro antes da ovulación. Que xusto este pico dos estróxenos coincide co pico máximo da proxesterona. Estas hormonas chegan ao sangue e ao cerebro, que entende que non houve un embarazo e que temos que reciclar todo este sistema. O endometrio se desprende e isto é a menstruación. Polo tanto, o sangue que perdemos non é sangue do torrente sanguíneo, é sangue que estaba nutrindo este colchón para o feto, digamos, que isto tamén é moi importante. Vale. E agora que sabemos como funciona este ciclo, que é o que fan os anticonceptivos hormonais para frealo? Como vimos, o ciclo menstrual é un sistema totalmente coordinado no que o hipotálamo envía sinais á hipófise a través da hormona liberadora de gonadotropina e a hipófise, a súa vez, lle envía sinais ao ovario a través da hormona folículo estimulante e da hormona luteinizante, principalmente. Pero o ovario tamén envía sinais a través do estróxeno e da proxesterona que chegan á hipófise. É dicir, a comunicación entre estas estruturas é fundamental para que teña lugar o ciclo. Ben, pois o que fan os anticonceptivos hormonais, polo xeral, é imitar as hormonas ováricas. Así, inhiben a liberación da hormona liberadora de gonadotropina, co cal cortan de raíz o inicio da comunicación. Isto quere dicir que non se produce a ovulación nin tampouco a menstruación. E ademais, para asegurarse a efectividade, tamén actúan sobre o revestimento do útero e sobre o moco cervical. Se seguides esta conta habitualmente, saberedes que o moco cervical é un alimento moi importante, posto que muda a súa estrutura e textura segundo sexa fértil ou non. Coa acción dos anticonceptivos hormonais, este moco cervical permanece nun estado de non fertilidade. Como sabemos, o ciclo menstrual non inflúe únicamente no aparello reproductor, senón que toda esta engrenaxe afecta a todo o noso corpo e, polo tanto, a nosa saúde. Para que nos fagamos unha idea e así como resumo, as fluctuacións hormonais modulan a actividade en determinadas zonas do cerebro e inclusive o seu tamaño, e provocan cambios no metabolismo, o ritmo cardíaco, o sistema inmune, a pel, a necesidade de dormir e o desexo sexual. Separamos esta engrenaxe, afectamos a todo isto. Entón, non vou dicir aquí todos os efectos secundarios de todos os anticonceptivos hormonais, porque sería un vídeo eterno e aburridísimo, para iso están os prospectos. Pero, por exemplo, no caso dos anticonceptivos combinados de estróxeno e proxesterona, que poden ser pílulas, anéis ou calquera outro método de utilización, digamos, non se aconsella o seu uso en casos de antecedentes de cancro de mama, migrañas, cardiopatías, ictus, risco de trombose, unha diabetes de máis de 20 anos e ter máis de 35 anos e ser fumadora.
Por isto, dende moitos sectores se criminalizan estes métodos hormonais. Se ben é certo que teñen riscos, que a orixe da pílula é misóxina, racista e clasista, e que durante moito tempo se deron como remedio para todo, hai determinadas situacións nos que estes anticonceptivos son a mellor solución, porque ben pautada pode ser un fármaco excelente, non deixan de ser medicamentos. Para comezar con isto, quero deixar moi claro que non hai un método anticonceptivo mellor que outro. Ti es a única persoa que pode valorar os pros e os contras de cada un e segundo as circunstancias que teñas en cada momento da túa vida. Ti e a túa xinecóloga, por suposto. Polo tanto, non podes escoller método anticonceptivo en Instagram nin porque lle vaya ben a unha amiga, nin polo que opine ou deixe de opinar ninguén. Para isto, obviamente, é fundamental ter toda a información necesaria. E cales son os factores que debemos ter en conta á hora de escoller método anticonceptivo? Se temos unha relación monógama ou aberta sexualmente falando, se temos máis dunha parella sexual, a nosa idade, se temos fillos ou non e se queremos ou non telos, se temos ou non obesidade, se temos afeccións cardiovasculares, se tomamos outros medicamentos, antecedentes persoais e familiares, se estamos embarazadas ou lactando, se somos fumadoras, se temos problemas relacionados co ciclo menstrual, por exemplo, sangrados moi abundantes ou endometriose, e, por suposto, as nosas preferencias persoais. Conclusión, non todo é branco ou negro. Consultade sempre a profesionais da saúde actualizadas. Valorade as vosas circunstancias e non vos deixedes levar polas opinións. Buscade sempre a información.